Esta iniciativa da recollida de lixo está dentro da programación no sei, da cultura no rural. É algo que tiñamos un pouco claro, que non queremos lixo na nosa parroquia, creemos que hai colectores onde se pode depositar, o punto limpio se pode chamar para a recollida de voluminosos, entón entendemos que eso, eses plásticos, esas rodas, electrodomésticos, incluso colchóns, etcétera, etcétera, que aparecen nos camiños, no monte, pois non entendemos como a xente a día de hoxe non ten esa conciencia de que o medio ambiente é cousa de todos. Sí, pero sacaría que nos vela, escala protesta. E esta recollida de lixo significa eso, significa que non queremos lixo tirado nos camiños, no monte, como dixen, pero tamén a concienciación, de que todo o mundo se conciencie de que nos nosos montes, nos camiños, nos ríos, non se pode tirar lixo. Plásticos de uso agrícola, rodas, incluso algunha televisión, latas, colchóns, despois varias cousiñas como poden ser algún ferro por aí, tipo de estructuras metálicas, etc. En Noceda hai un movimento asociativo e colectivo importante, porque o conforman dúas asociacións, a Asociación de Veciños Bolarqueiros de Noceda e a Asociación Cultural Xuventude Bolarqueira, e de aí sale esta programación do Noceda Cultura no Rural, unha programación cultural e social para dinamizar a nosa parroquia, que é o que pretendemos, tanto as miñas compañeiras como os meus compañeiros. O que pretendemos é mellorar a nosa parroquia, porque é donde vivimos, donde creo que vivindo no rural tamén somos uns privilexiados. Dentro deste programa é certo que mañán temos que aprazar a actividade do concerto e do teatro que tiñamos por causa de meteorolóxica, pero despois temos o día 14 o cine, o cinema con un filme de Carlos Blanco e Xosé Touriñán. Despois o día 16 temos un programa cultural local como son os Romeiros do Caracol de Fantoches Bank. E despois o día 30 de xa de outubro temos a Baia Banda de Odaico. E para rematar esta programación cultural, o día 13 de novembro a Cristina Collazo. E así rematamos este ano 2021 pois esta pequena programación cultural que para o ano que ven esperemos xa engadirlle pois o Festival de Música como o Noceda Rock.